benvidos ao Planetario da Casa das Ciencias, que hoxe acolle unha sesión absolutamente inusual. Hai moitísimo tempo que non facemos algo no Planetario con tanta luz. Sabedes que esta sala adoita utilizarse na máis absoluta escuridade. Hoxe deixamos as persianas abertas para poder ter máis luz. O que se vai proxectar vese perfectamente, e ademais, como hai retransmisión tamén en streaming, fai posible que se vexa ben. O motivo desta inusual circunstancia é a chegada ao Planetario da Casa das Ciencias da iniciativa Fronteiras dende a orixe do universo, a exploración espacial, que ven da man da Real Academia de Galicia, co apoio da Deputación da Coruña, e que hoxe ten esta sesión das varias que se desenvolveron neste ciclo aquí no Planetario, que, como sabedes, é un dos espacios onde en Galicia se fala sempre da astronomía. Sen máis, damos vos a benvida e deixo vos con Minia Manteiga da Universidade da Coruña. Moitas gracias, Marcos, e benvidos todos no nome da Real Academia Galega de Ciencias, e no de Ana Ulla e no meu como organizadoras do curso. Pois os damos benvida a esta cuarta sesión do ciclo Avances en Ciencia e Tecnoloxía da Real Academia Galega de Ciencias, adicado este ano a fronteiras no estudo do universo. Agradecemos sinceramente á Casa das Ciencias da Coruña e ao Concello da Coruña a súa colaboración na organización desta sesión de hoxe. Onte falamos no CITIC dun problema fascinante, a búsqueda de vida máis aló da Terra, do que se ocupa unha nova ciencia chamada astrobioloxía. Non sabemos se estamos solos no universo, pero hemos atopado xa mundos semellantes ao noso que orbitan outras estrelas diferentes do Sol. Probablemente a resposta a esta gran pregunta de se estamos solos no universo está na exploración espacial. Hoxe temos a fortuna de ter con nós tres especialistas no tema que nos falarán de resultados punteiros que ten que ver tanto co estudio dos planetas do Sistema Solar e as súas lunas, como da exploración dos confines do universo, das primeiras galaxias que se formaron pouco despois do Big Bang. O primeiro conferenciante vounos a presentar a todos. O primeiro é Alejandro Cardesín, que é galego e investigador no Centro Europeo de Astronomía Espacial ESAC, de la Agencia Espacial Europea, e además é presidente do Nodo Ibérico da Sociedade Europlanet. Alejandro é especialista nas misións a Marte, as misións ás lúas de Marte, e falará do programa da ESA para a exploración do Sistema Solar en xeral. A nosa segunda conferenciante é Almudena Alonso, investigadora do Consejo Nacional de Investigaciones Científicas, o CSIC. Almudena, ademais, é académica da Real Academia Española de Ciencias e tamén é coinvestigadora española do Consorcio Europeo do Instrumento MIRI do Telescopio Espacial James Webb. Almudena amosarános os fascinantes resultados do novo Telescopio Espacial James Webb e estamos desexando velos. Finalmente, Ricardo Alonso, catedrático da Universidade do País Vasco e especialista nos planetas xigantes gaseosos e a súa meteoroloxía, levarános da man a recorrer estos mundos fascinantes que están nos confines do Sistema Solar. Estou segura de que disfrutaredes do paisaxe. Sin máis, deixo a Ana Ulla que saúde e os dé algunhas indicacións de como transcurrirá a xornada. Grazas. Veña, grazas Minia, grazas Marcos, grazas a todos. Eu repito os agradecementos, estamos encantadas e encantados, non podemos estar máis encantados de estar neste lugar tan especial. E, por suposto, moitas grazas á Real Academia Galega de Ciencias por esta iniciativa que penso está sendo de moitísima utilidade e, bueno, espero que tamén de moito interés para todos vos. Efectivamente, o noso primeiro conferenciante, Alejandro Cardesín, nos vai dar unha charla fascinante sobre as misións da ESA no Sistema Solar. Despois teremos a segunda conferenciante, Almudena. Despois hai un coffee break. Bueno, en inglés coffee break é unha parada para tomar café, ¿no? Hai que salir dos congresos de formación profesional. Temos que salir
abaixo de todo a tomar o café, non, Marcos? Media hora ben medida, porque non fai falta o tempo para todo. Na terceira conferencia con Ricardo. Despois teremos un breve coloquio onde todas as preguntas que teñades, idelas pensando, as guardades, e facemos un coloquio conxunto, que tamén terá o tempo ben medido, porque finalmente acabaremos, por fortuna para todos nós, con unha sesión de planetarios. Verdad, Marcos? Entón, disfrutade moitísimo da sesión e, insisto, guardades preguntas, porque ocasións de falar con expertos como estes, así en vivo e en directo moitas veces, igual non imos ter tantas. Moitas grazas a todos e a todas pola vosa presencia. Non, sí. Bueno, vou comezar por algo que moita ilusión de dicir moitas gracias á Academia polo convite aquí a Casa das Ciencias, a Ana e Emilia en particular, Marcos pola acollida. Un placer porque é a primeira vez que dou unha charla aquí, xa, bueno, tiven aquí moitísimas veces, como Marcos sabe, pero é un placer para min que vin aquí cando tiña, credo, 5 ou 6 anos, a primeira vez que se abriu a Casa das Ciencias, é de verdade unha honra para min. Bueno, vou comezar coa charla. Eu traballo no Centro Europeo de Astronomía Espacial, que é a sede da Axencia Espacial Europea en Madrid, e o que facemos ali, aparte de dar paseiños despois de comer por este fantástico bosque que temos por ali, debaixo das antenas, con este castelo maravilloso que temos por ali, o noso traballo é xusto estar no medio entre a ciencia e a tecnoloxía, entre os científicos e os enxeñeiros. O que nos chamamos as operacións científicas, xusto é a coordinación de todas as misións científicas da ESA. A Axencia Espacial Europea ten proxectos enormes de todo tipo, espaciales, obviamente, dende lanzadores, observación da Terra, telecomunicacións, navegación, pero nós, en Madrid, en particular, traballamos case só exclusivamente nas misións de ciencia. Basicamente, como me gustame dicir, traballamos por curiosidade, por aprender o que hai aí fora, non? E hai moitísimas misións que vamos ver agora algunhas delas, e a idea é coordinar todo ese traballo para obter información, obter datos que despois imos guardar aquí nos archivos de datos científicos que despois son disponibles para toda a comunidade, para o público. Vos mesmos podedes ir ao Science Archive, o archivo científico, e descargar todos os datos dos últimos 30 anos que están aí disponibles para vos, para o público e para a comunidade científica. Que facemos máis ou menos? Este é un gráfico para resumir o meu traballo diario. Máis ou menos eu teño, digamos, 2 teléfonos. Nunha liña do teléfono teño todos os institutos científicos de Europa, algún americano tamén, e de outros sitios, de Rusia e máis. E a idea é, con eles son os que teñen as necesidades científicas, son os que queren facer observacións, xente como a Ricardo, Almudena ou Minia, que teñen unha cabeza impresionante e queren averiguar máis sobre Marte ou sobre Xúpiter, e fan peticións. Queremos observar, por exemplo, averiguar onde está o oxíxeno na atmósfera de Xúpiter, non? Entón, nos recollemos todas estas peticións, falamos con eles, como queren facer en estas observacións, e o que me gusta dicir, facemos realidade os soños dos científicos no sentido de vamos implementar esas observacións, vamos facelas realidades. Se queres facer un mapa de temperaturas ou un mapa de oxíxeno ou un mapa dos volcáns, pois vamos tomar esas imaxes do planeta e todos esos recollemos todas as informacións, todas as peticións científicas e construímos un plan que funcione, esa parte máis complicada. Bueno, a primeira parte máis complicada aínda é poñer de acordo todos os científicos, esa é a parte máis desafiante, e unha vez que xa conseguimos un acordo, máis ou menos, enviamos un plan para os enxeñeiros puros, que están en Alemania, e despois enviamos as antenas distribuídas por todo o mundo e dai ao espazo, a Marte, e despois o camiño de volta das imaxes, dos espectros, etc. Entón, o noso camiño, pois un pouco traducir entre a xente que só fala de moléculas e de fluxos magnéticos con esta xente de aquí, enxeñeiros puros, que o único que lles interesa é saber cantos vatios e cantos bits. O resto dalles igual, non? E intentar chegar a un acordo entre todos eles.
E, bueno, como dicía, misións científicas da ESA, pois hai moitísimas delas. De feito, esta gráfica é bella, ahora hai aínda máis misións, no? Pero para que teñades unha idea, cubrimos todo o espectro electromagnético mirando o espacio, mirando hacia fora do sistema solar. Bueno, estas non as vou cubrir porque miran hacia fora. Eu son máis daqui, do barrio, vou traballo directamente no sistema solar, entón vamos ver algunhas destas misións aquí que traballan na nosa veciñanza, non? Almudena vai falar dunha das máis importantes que miran cara fora, do James Webb, e o noso compañeiro Ricardo vai falar destas de aquí fora, dos gigantes gaseosos. Eu vou vos dar un pequeno tour aquí polo sistema solar a bordo destas misións que levamos na Axencia Espacial, moitas delas nas que teño traballado eu no pasado ou agora mesmo tamén, non? A primeira, vamos a orixen un pouco da primeira misión planetaria europea. Moitos de vos coñecedes o cometa Halley, como sabedes, un cometa seguramente o máis coñecido, que volve a Terra máis ou menos cada 76 anos, non? Entón, o último paso foi no 1986, entón fíxose todas as axencias espaciais da Terra, a ESA foi unha das primeiras misións que preparou, foi unha misión da NASA, unha misión da ESA, incluso os xaponeses tamén, fixeron varias misións para ir a observar este cometa. E de feito, a nosa misión, Giotto, foi a máis cercana, que conseguiu as imaxes máis cercanas a este cometa. De feito, aquí vedes un vídeo como se vai aproximando. En aquela época, estamos falando máis de hai case 40 anos. Si, vai facer xusto, ano que ven 40 anos. E non se sabía moi pouquiño dos cometas, non? Sabíase, nada, que era un borronciño aí, unha cousa de gas e polvo. Entón fixeron todas estas misións para irse acercando. Estos son datos reais da misión. Entón non sabían e pensaban que o núcleo era a parte máis brillante, pero de feito vemos aquí que o núcleo quedou aquí á direita. Esta parte máis brillante é un chorro, un jet, que chamamos de principalmente vapor de agua e partículas que saían da superficie do cometa. E de feito, este satélite, esta sonda, conseguiu sobrevivir, atravesou este jet e conseguiu sobrevivir, e de feito, despois de visitar Halley, aínda visitou outro cometa máis, o Grigg, bueno, xa non me atrevo a pronunciar isto, porque non hai vocais, pero podedes ver aquí, conseguiu, foi a primeira misión en visitar dous cometas, non só un, non? Entón este foi, polo menos para min, un pouco o comezo da exploración espacial planetaria en Europa, esta misión. E despois desta misión, pois toda a comunidade científica europea dixo: ostras, que éxito, non? Pois vamos facer unha cousa máis grande. A próxima vez vamos facer unha misión que vaise posar en riba do cometa, e aí foi cando se concibiu a misión Rosetta, que vamos falar daqui a un pouquiño. Pero vedes as datas, isto concibiuse, a misión Rosetta comenzouse a concibir ao finais ou comezos dos 90, e xa veremos que tardaron varios anos ou décadas en facelo realidade, porque estas cousas son, como podedes imaginar, bastante complexas. Seguinte misión da Comunidade Europea foi a Cassini-Huygens. Esta, en realidade, a parte Cassini, a parte de que estivo visitando Saturno, era unha misión da NASA. De feito, foi unha colaboración NASA, ESA e a Axencia Espacial Italiana. E a parte de ESA, a parte de moitas participacións en instrumentación e científicas, como vai vos contar Ricardo despois, esa tivo unha parte moi importante nesta sonda de aquí, que de feito foi a primeira vez na historia, que eu saiba a única, ata agora, a única vez que conseguimos posarnos nunha lúa do outro planeta. O sea, unha cousa increíble, non? Non sei se Ricardo vai falar un pouquiño de Titán despois, entón, bueno, voy a solo comentar polo de agora. Seguimos, como comentaba antes, despois de Giotto, a comunidade cometaria europea, tamén algúns aquí en España, dixeron, temos que construir unha cousa máis grande para ir ali e pousarnos en riba do cometa. Entón, idearon este satélite moi grande. Estos son, para que teñades unha idea, máis ou menos 3 metros por 3 metros, para que fagades unha idea, como un camión pequeniño.
E, de feito, tiña tamén aquí unha sonda de aterrizaxe ou de cometizaxe, se podemos dicilo, non? E con este enorme esforzo da Comunidade Europea, Comunidade Científica e Tecnolóxica Europea, ademais, aproveitouse para desenvolver tamén 2 satélites máis. Unha vez que se fixo toda a estrutura, todo o estudio para o desenvolvemento deste satélite, aproveitouse a tecnoloxía deste de Rosetta para facer tamén unha misión a Marte por unha pequena porcentaxe do prezo que tivera costado, non? Se faz de cero, pois fíxose con moi pouco tempo a misión Mars Express, que está aínda voando en Marte, e despois, aínda por riba, unha extra que foi Venus Express. Entón vamos ver estas misións. A primeira delas, en principio, ia ser Rosetta, pero por varios problemas tivo que ser retardada. Entón a primeira, de feito, a primeira misión planetaria desta época foi Mars Express, que de feito está aquí, e de feito foi a primeira que se lanzou e a última que aínda agora está a funcionar. Aínda agora mesmo está a tomar imaxes de Marte na súa órbita, non? E esta de feito é a misión na que levo traballando máis tempo, máis de 15 anos agora, e foi a primeira misión europea que chegou en órbita en outro planeta e aínda está a funcionar agora mesmo. Para facer un resumen, obviamente, a idea é que unha vez que vas de viaxe, a primeira vez que vas de viaxe a algún sitio, que é intentar aprender todo o posible que poidas dese sitio, non? Entón facemos un estudio global do planeta, dende o seu interior, facemos estudios da gravidade, vendo simplemente como se move o satélite ao pasar en riba de algúns volcáns e algunhas zonas do planeta. Podemos ver as componentes de gravidade do planeta, a densidade da súa masa, da súa corteza. Despois miramos tamén, temos un radar enorme de 40 metros de largo para medir o subsuelo que hai debaixo da terra, as capas de xeo ou líquido tamén. Superficie, obviamente, vamos ver algunhas imaxes agora, e de aí para arriba, a atmósfera, as distintas nubes, as distintas capas da ionosfera, magnetosfera, e saber a interacción entre o leve campo magnético que ten Marte co vento solar. E unha vez que estamos ali, por que non, xa tamén podemos visitar as lunas marcianas, as lúas marcianas, Phobos e Deimos, ten 2 lúas, e de feito Mars Express aínda agora é o único satélite que consegue tomar imaxes de Phobos moi cercanas, de feito a uns 20 km ou 20-30 km de altura da súa superficie. É moi difícil resumir 20 anos de descubrimentos de Mars Express, pero por darvos unha temática, unha das cousas máis importantes, obviamente, en Marte é a presenza ou non presenza da auga. Como sabemos, hai evidencias na superficie, como podedes ver, mesmo non sendo xeólogo, é moi fácil ver aquí restos de ríos, non? De cauces de ríos antigos, e o que non sabemos é onde está esa auga hoxendía. Vemos que no pasado sí houbo aquí un cauce, probablemente aquí houbo auga, sedimentación por aquí. O que non sabemos é onde está esa auga agora mesmo. Facemos un cálculo da cantidad de xeo que está nos polos e podemos facer un cálculo disto. Temos tamén o radar para ver a cantidade de auga que está por debaixo da terra, que fica mezclada coa superficie. E a grande dúbida de Marte é como era no pasado. Non sabe, a foto que temos hoxendía de un deserto oxidado, por eso é o color vermello, pero o que non sabemos é se no pasado tivo algunhas zonas húmedas, hai algunhas hipótesis sobre océanos no hemisferio norte, ou incluso outras hipótesis que podían ser dun océano global hai 3.000 millóns de anos ou 4.000 millóns de anos. Entón, esta é unha das grandes dúbidas, tamén porque está moi relacionada coa búsqueda da vida, obviamente, non?
Outra das cousas moi importantes que buscamos en Marte, de feito é un traballo que facemos con Ricardo, co grupo de Bilbao, por exemplo, é o estudio das nubes, o estudio da atmósfera en xeral. De feito, isto foi un descubrimento dos compañeiros de Bilbao. Temos estas nubes enormes, esta é unha nube de 2.000 ou 3.000 kilómetros de longitude que encontramos ali. Hai moitísima actividade de nubes, de feito que con neve nas capas polares, e a interacción, como dicía antes, desta atmósfera co vento solar, por tamén unha das posibilidades que a auga que agora mesmo non vemos na superficie, que esa auga poderías ter escapado nas altas capas da atmósfera ou da ionosfera, non? Toda esta información de imaxes e de espectros de todo tipo metese nestes modelos climáticos, entón podemos facer mínimamente unhas previsións, entre comillas, para entendelo, pero a idea é entender como funciona o clima hoxe en día para entender tamén como evolucionou durante os últimos millóns de anos, para ver por que ese auga hoxe en día non está presente. Entón, vamos para cambiar de planeta. O seguinte que dicía da familia de Rosetta, como dicía antes, Mars Express, Venus Express, agora vamos falar de Rosetta tamén, foi Venus Express, que foi, de feito, a miña primeira misión cando entrei eu na Axencia Espacial Europea, cando estaba traballando en Holanda, despois en Italia tamén. Foi esta misión que foi a primeira misión europea a Venus, de feito a única a toda agora, e a idea aquí foi facer unha visión global, un estudio global de toda a atmósfera de Venus. Venus ten unha atmósfera enorme comparada coa da Terra, e moito máis aínda que a de Marte. E, vou mostrar algunhas imaxes, non? Imaxes que evocan vellos tempos para min e para Ricardo, de feito do traballo que fixemos xuntos hai máis de 15 anos traballando con estas imaxes, e a idea é que temos distintas gamas do espectro, pois co espectro ultravioleta podemos conseguir ver as capas altas da atmósfera, co infrarroxo podemos ver estas tormentas, digamos, ou estes ciclóns ou que chamamos vórtice polar neste caso, da atmósfera de Venus. De feito, aquí hai unha especie de zoom, digamos, deste vértice polar, de como xira. Ricardo en particular estivo moitos anos traballando con estas imaxes e traballando delas. De feito, teño aquí unha das imaxes que fixo Ricardo hai máis de 15 anos, tamén vendo a química e a dinámica da atmósfera nas capas altas, non? Observando estes efectos químicos da disociación do dióxido de carbono e como van viaxando por distintas partes, distintas capas da atmósfera, e xeran un airglow, non sei como se traduce airglow en castellano, luminiscencia na nosa atmósfera, un efecto digamos, parecido visualmente a unha aurora boreal, ainda que non é unha aurora, pero visualmente podería ser parecido, non? E nada, estivemos ali un par de anos bastante divertidos xogando con estas imaxes hai 15 anos xa. E despois Rosetta. Rosetta, como dicía, era a nai desta familia, e foi a misión máis importante da ESA durante 15 anos, non? Como dicía, concibiuse a finais dos anos 80, principios dos 90, e estivo viaxando. Que fago? Ahora sí. Estivo viaxando máis de 10 anos polo sistema solar ata chegar ao cometa Churyumov-Gerasimenko. Porque o que fixemos a outra vez con Giotto foi, vamos poñer esta imaxe, por exemplo, non? Temos aquí un cometa, o que fai imaginemos como unha rocha mezclada con xeo que está aquí e vai xirando polo sistema solar, non? E cando se acerca ao Sol, ese xeo quéntase e comeza a evaporarse e a sair a chorro cando está perto do Sol, non? Entón, o que fixemos con Giotto foi basicamente sair da Terra con varias misións. Giotto foi unha delas, e fomos rapidamente a pasar perto do cometa. Pero o problema
e que, claro, podemos pasar perto deste cometa, facer unhas fotos e seguimos de largo, porque o problema é frenar nese caso, non? Entón, o problema, o desafío, de verdade, non era chegar ao cometa, que eso era relativamente sinxelo, podes tirar cara ao cometa e seguir de frente, non? Neste caso era chegar ao cometa coa mesma velocidade do cometa, para poder acompañalo durante toda a súa viaxe. Entón, tiñamos que chegar aquí a este cometa, pero acompañando e seguir todo o seu traxecto e ver como evolucionaba. E para iso había que facer un pouquiño de trampa e facer unha viaxe que, como digo, tardou máis de 10 anos viaxando por todo o sistema solar, collendo velocidade para sair fora do sistema solar, case perto de Xúpiter, como vedes aquí, e poder chegar ao cometa e acompañalo na súa viaxe, non? Ese foi o camiño. De feito, aquí vemos o lanzamento no 2005, esta é unha imaxe da Terra, podese ver aí atrás a Lúa, cando nunha das súas pasadas perto da Terra, e no seu camiño, pois aquí, 2 anos despois, temos unha imaxen. De feito, esta é unha imaxen non de Rosetta, senón da pequena cámara que estaba na sonda de aterrizaxe que estaba en Rosetta. De feito, vese aquí Rosetta, vese o panel solar, non? Entón, estamos vendo dende a sonda de aterrizaxe facendo unha imaxe panorámica aquí ao lado do satélite. Esta, como dicía, é o paso por Marte, e despois seguimos aínda 7 anos máis ata que no 2014 xa vemos a mesma imaxe, pero neste caso aquí xa non está o planeta Marte ou o planeta Terra, senón que está o cometa. E non só facemos unha imaxe, senón que podemos estar aí meses e meses, de feito 1 ano e pico, 1 ano e medio, creo, case 2 anos, acompañando o cometa tranquilamente, aprendendo del e chegando a ver imaxes tan bonitas como esta. De feito, o primeiro que se podía ver é que non era unha esfera, non era un obxeto único, senón, de feito, pénsase que son 2 obxetos que chegaron a unirse de alguna maneira, que aínda están investigando, non? A dinámica que pode facer para ter estes 2 obxetos unidos. De feito, xa se viu, este foi o primeiro, ou casi o primeiro, que atoparon con esta forma, con 2 obxetos unidos. Despois foi Ultima Thule e varios outros asteroides e cometas que teñen esta forma particular, non? E entón, pois iso, se fomos facendo esa viaxe co cometa. Aquí vedes que o cometa estaba relativamente tranquiliño, en reposo, digamos, vai rotando 2 veces ao día, máis ou menos, e aproveitando que o cometa estaba en calma, aproveitamos para soltar esta sonda de aterrizaxe, que chamábase Philae, e aquí parece moi pequeniño, é máis ou menos do tamaño dunha lavadora, para que teñades unha idea, que pesamos uns 100 kilos, e fixémola, en teoría, deixámola caer suavemente, a idea para que se pousara nesta zona daqui do cometa, de feito o que chamamos a cabeza do cometa. E de feito estas son imaxes da propia sonda de aterrizaxe ou de acometizaxe cando estaba baixando, non? Aquí vese como vai, e aquí era onde en teoría tiña que acometizar aí. Que pasou? Tiña varios sistemas. O problema é que aquí na Terra, pois, bueno, deixas caer algo e o máis probable é que quede no sitio, non? Se cadra pega un pequeno bote, pero vai quedar aí. O problema é que no cometa hai moi pouca gravidade. Estamos falando dun aparato do tamaño dunha lavadora que pesa uns 100 kilos, pero coa gravidade do cometa é como se tentamos de tirar un globo aí en riba da mesa e asegurarnos de que quede aquí en riba da mesa e fique aí. Claro, o globo, o normal, é que vai botar e vai seguir ata que chegue, ata que teña un mínimo de enerxía e acabe nun sitio, non? Entón, tiña varios sistemas, tiña uns retrocohetes para empuxalo que ficara no sitio, non funcionaron, tiña uns arpóns para quedarse no sitio, tampouco funcionaron, tiña varios tornillos, digamos, nas patas, que tampouco funcionaron. Entón, o Philae tocou a superficie neste punto. Despois aquí vemos deu un bote de 600 metros de distancia, aquí dando voltas polo
polo espazo neste caso, non había aire, aquí no, dando voltas polo espacio, ata este outro punto, e despois pegou outro bote hasta unha zona aquí que de feito non se tiña moi claro exactamente onde estaba. De feito quedou aquí nunha zona, basicamente perdeuse aí nalgúnha parte da superficie do cometa, pero funcionou. De feito, Philae, que se chamaba, mandaba estas imaxes e de feito conseguiu facer funcionar a maioría dos seus instrumentos tomando mostras do chan. O único, bueno, aquí dicía, eu vexo aquí unha parede moi grande, non sei se estou nunha cueva, non se sabía moi ben. De feito, houve moitos problemas porque non chegaba moita luz. Imaginadevos, non, estar xusto pensando en aterrizar unha zona tranquiliña onde se esperaba, pois estaba xusto ao lado dunha parede, dunha cueva, ali o pobriño aí sen sol, e só podía operar un par de horas ao día cando tiña aí xusto rayo de sol, non? Pero conseguiu, bueno, foi un éxito en calquera caso, o único aterrizaxe, o primeiro aterrizaxe nun cometa en toda a historia, e as primeiras medidas in situ na superficie dun cometa, unha pasada, non? Pero aí quedou, nalgún lugar dun cometa lonxe no sistema solar, por aí quedou, non? Mentras tanto, Rosetta seguía a súa viaxe, porque isto máis ou menos foi aquí, a esta distancia do Sol, pero aínda quedaba a parte máis importante, que era acompañar a Rosetta durante todo o seu camiño e ver como ese cometa tranquilo comezaba a emitir chorros de gas e chorros de partículas cara fora, non? E de feito como a xeoloxía, a superficie do cometa cambiaba completamente, cambiaban as pedras de sitio, algunhas pedras saían disparadas. Bueno, isto é fascinante, non? A cantidade de imaxes de imaxes e datos que se obtiñan, non? E todo isto, bueno, non podo estirarme máis, pero a idea é que isto seguiu obtendo imaxes, datos de todo tipo durante todo este período ata setembro de 2016, cando xa volvía o cometa a apagarse neste sentido, e íamos outra vez de cara á parte fría do sistema solar. E de feito a misión non tiña xa combustible para seguir, entón íase a apagar, pero faltaba a última dúbida, que era encontrar a nosa filla, a filla Philae, e esta foi unha das últimas imaxes que fixo o satélite, e aquí, nalgún sitio, non sei se alguén consegue ver aí un robot abandonado na superficie do cometa. A ver, por aquí, por aquí, por aquí. Aí. E aquí vedes que podía estar tranquilamente aquí o soliño, non? A pobre Philae estaba aí xusto ao lado dunha parede. De feito, a parede que vía Philae, vemos o máis importante, que ten unha pata para arriba. Entón, a imaxe que víamos antes non era unha parede, de feito era o chan. De feito, esta é a pata que apuntaba. Entón, aquí, bueno, eu gústame ver que está aí descansando, reposando, dando voltas eternamente ou case eternamente ao sistema solar con estas postas do sol que verá pois cada 12 horas máis ou menos, e aí ficaba Philae, non? Cunha pata para arriba, pero fixo o seu traballo moi ben. E non ficou aí soliña, senón que estén a súa nai, Rosetta, porque tamén o satélite, para evitar que quedara por aí dando voltas polo sistema solar, temos moita conciencia ecolóxica e non estar tirando lixo por aí, pois dixemos, vamos coller Rosetta enteiro, un satélite enteiro que ten máis de 20 metros de lado a lado, pois vámoslo poñer tamén na superficie e deixámolo aí na superficie. Entón quedaron a nai e a filla por aí, seguen aínda ali, se alguén ten unha idea de ir con outro satélite dentro de 20 anos, pois ali seguirán esperando, non? E bueno, seguimos con as misións. Volvemos a Marte con a seguinte misión moi ambiciosa, o programa ExoMars. De feito, tan ambiciosa que non é só un satélite, senón que son, digamos, non é só unha, senón que son 3. Neste caso ten un orbitador, o orbitador de gas Estraza. Bueno, de feito 4, porque o orbitador de gas Estraza tamén tiña un aterrizador, Schiaparelli. Despois, unha plataforma de superficie e un rover. E agora mesmo estamos
usando o orbitador de gas Estraza, que chegou xa no 2016 e aínda seguen funcionando. De feito, están funcionando. Aínda agora, por varios problemas políticos difíciles de explicar, aínda se está traballando, tiveron varios retrasos. Orixinalmente o rover estaba previsto para o 2018, despois o 2020 e agora, polas últimas consecuencias da política e xeoestrategia variada, pois prevese que se lance no 2028, non? Primeiro resultado, unha das cousas que, bueno, hoxe non falei, pero unha das... No? Espera, vou quitarme isto aquí, a ver se son eu. Xa case estamos, 3 ou 4 planetas máis e xa chegamos. Bueno, pois un dos misterios que non entrei moito no detalle hoxe, pero unha das enormes dúbidas que había por medicións que houbo no pasado, tanto de telescopio como das robots que están na superficie da NASA, como mesmo Mars Express tamén, tomaron medidas controvertidas, digamos, dun gas que é o metano, que tiña moitísimas, como dicir, implicacións porque poderían ter implicacións biolóxicas, non? Que poderían ao mellor implicar que houbera microbios ou actividade xeolóxica no chan, na superficie marciana. E por iso foi, de feito, era un dos obxectivos desta misión do orbitador. De feito está no nome de gases traza, porque son gases que ten só trazas deles con unhas cantidades mínimas, pero xa agora levamos pois 5 ou 6 anos observando e ata agora non hai nin rastro de metano, polo de agora, polo que se ve. Obviamente a controversia aínda sigue, porque obviamente estas cousas son complicadas, hai que comparar moitos datos de distintas misións, pero polo de agora máis ou menos hai un consenso ou quasi consenso na comunidade na superficie do planeta. Pero obviamente o satélite sigue sendo moi útil. De feito están facendo, non hai metano, pero hai moitísimas outras cousas interesantes na atmósfera, e non só na atmósfera, senón que temos tamén mapas da humidade da superficie e, de feito, unhas imaxes fantásticas da superficie. Non sei se algún de vos ouí falar dos dust devils, dos diaños de polvo que hai na superficie de Marte. De feito, este sería como un torbellino, un remolino na superficie, e con esta imaxe podemos ver estas marcas aquí no chan, que son, de feito, as trazas destes diaños, destes dust devils que viaxan pola superficie, non? Estas son algunhas das imaxes, a ver se funciona, sí, para que vexades que son imaxes de altísima resolución. Estes basicamente sería o movimento do satélite por riba da superficie. Vemos todas estas zonas de dunas por aquí, por exemplo, non? Con trazas destes remolinos, que de feito deixan ver tamén que hai unha capa de polvo por riba dunha capa, se cadra, máis interesante, con minerais diferentes por debaixo, non? Tamén temos estas outras imaxes con, aquí non se ve ben, pero tamén temos algunhas zonas de polvo, de dunas, e temos estas marcas por aquí que de feito son moi interesantes, esta que parecen unhas escadiñas de algunha civilización antiga pero non, son marcas de feito probablemente dun lago ou un océano, unha zona de auga líquida que foron deixando como estas marcas da erosión, ¿no? Como acontece no pantano de Cecebre, cando vai baixando, pois quedan esas marcas, non? Pois isto é parecido ao que se ve na superficie de Marte. Bueno, creo que non teño máis, hai centos de imaxes que están se facendo todos os días, pero imos cambiar de planeta aínda agora. Vou ir rematando coas misións
futuras, entre comillas, ou as misións que están de camiño. A seguinte misión, que estamos en preparación, perdón, que está en camiño, como dicía, é Bepi Colombo. É unha misión doble entre a Axencia Espacial Europea e a Axencia do Xapón, con 2 satélites, un para estudiar a superficie do planeta e outro para estudiar, este máis pequeniño, para estudiar o campo magnético de Mercurio. Esta, pois, lanzouse en 2018 e está aínda agora de camiño, porque tamén chegar a Mercurio é moi complicado. De feito, bueno, é relativamente rápido, relativamente fácil ou sinxelo, pero o problema é, como no caso do cometa, o problema é parar, porque está moi perto do Sol, entón tens que chegar con moita velocidade e conseguir parar a tempo, se non pasas de largo, chegas demasiado cerca do Sol. Por iso tamén, igual que no caso de Rosetta, está dando voltas por todo o sistema solar ata chegar a Mercurio, e de feito dá 2 ou 3 pasadas por Mercurio. De feito, aquí temos unhas imaxes do ano pasado, sí, exactamente, xusto máis ou menos hai un ano, dunha das pasadas que tivo perto de Mercurio. De feito, iso, como vedes, xa chegamos a Mercurio, pero pasamos de largo. Ainda temos que facer 2 ou 3 voltas máis para poder chegar ali. De feito, estas non son as imaxes científicas, senón que son as imaxes que chamamos de monitorización ou de navegación, que aquí podemos ver algúns dos elementos do satélite, non? Entón, como dicía, esta misión está en camiño. Chegaremos en 2025-26, exactamente, finais do 2025, e xa está case todo preparado para a súa chegada. E despois, outra máis que temos en camiño, que lanzouse o ano pasado, é a misión JUICE, misión das lúas xeadas de Xúpiter, que vai comentar Ricardo na súa charla, entón non vou comentar moito, só que espero que a vexades, porque esta misión é todo o tema das lúas de Xúpiter é fantástico, non? E despois comentar que hai máis misións tamén en camiño. Esta aínda non se lanzou, esta vai se lanzar ao finais deste ano, de feito ao final do verán. A misión ERA, que esta o que vai estudiar é un sistema, esta é unha misión de feito non é puramente científica, senón que ten unha componente de defensa planetaria. Isto, non sei se alguén viu como unha película que se chama Armageddon, pois isto é o máis similar que temos no mundo aeroespacial, parecido a Armageddon. Non vamos estoupar o asteroide, o que vamos facer é intentar desviálo da súa trayectoria. Entón, o que se fixo foi mandar un primeiro satélite que se chamou DART, da NASA, e o que se fixo foi estudiar un asteroide doble. De feito, vamos ver aquí, isto é un asteroide doble que ten a súa... Bueno, como vedes, chocou a propósito. O que fixemos foi, bueno, neste caso non aterrizar, senón impactar na lúa dun asteroide. Cada vez máis complicado, non? A idea foi impactar a máximo de velocidade posible contra esta pequena lúa, Dimorphos, chamábase, para intentar desviar a súa trayectoria. E o que vamos facer con ERA, que se vai lanzar, como dicía, este ano, é viaxar ata ali e ver a desfeita que deixou o DART, e ver o cráter que deixou, ver os restos da superficie, do que había debaixo da superficie, e ver como se desviou a súa trayectoria, para aprender non científicamente destes asteroides, senón tamén no futuro, se de aquí a 10, 50, 100 ou espero que máis anos chega un asteroide potencialmente peligroso, poidamos ter métodos de desviálo da súa trayectoria. Por iso, aquí foi a misión DART no 2022, que impactou no asteroide, e a misión ERA, que esta era de NASA, esta é da Axencia Espacial Europea, que vai chegar a estudiar o sistema de asteroides. E, como dicía antes, aínda por lanzar está o seguinte paso do programa ExoMars, o rover Rosalind Franklin, que
ten moitísimos obxectivos científicos, en particular a búsqueda de signos de vida na superficie, non só agora, senón no pasado, que vamos facer, bueno, é moi probable que non haxa vida na superficie agora mesmo, pero sí que queremos intentar chegar máis abaixo. De feito, leva un taladro de 2 metros de profundidade para intentar tomar mostras de distintas profundidades para ver sorte ou mala sorte, non sei, de encontrar vida agora mesmo, ou se quizáis o máis probable poido haber condicións para a vida no pasado, non? Hai algúns centos ou miles de millóns de anos. E despois, isto é a parte que de feito que está agora, isto xa está feito, está agora mesmo de feito nun armario, nalgún sitio, imagino, non sei se está en Cannes ou en Turín, agora mesmo xa perdín a pista. Estaba xusto para enviar cando, houbo conflictos internacionais que podedes imaginar e, parouse todo e agora mesmo Europa ten que diseñar e fabricar de novo un sistema de aterrizaxe completamente novo. Isto é a clave que agora mesmo está nos limitando, que son as técnicas de aterrizaxe na superficie marciana. De feito, todo agora só houbo, creo que 6 ou 7, xa perdo a conta, de aterrizaxes na superficie de Marte, e todos foron americanos, salvo un, que foi o chinés, que foi hai 1 ano, hai 2 anos xa, que, neste caso gañáronnos os chineses, que van moi rápido, están funcionando moi ben nestas cousas, e os europeos aínda temos que empuxar un pouquiño máis e conseguir rematar a estas tecnoloxías de aterrizaxe para chegar ali, non? E despois xa vamos rematar coas misións xa futuras, como dicía, ExoMars é futuro, pero esta parte polo menos xa temos feita e ali empaquetadiña ben para lanzar. O seguinte que estamos agora deseñando, fabricando agora mesmo é Envision, é a próxima misión a Venus, que chegará no 2031, non me acordo agora o lanzamento, pero tamén a finais desta década, non lembro agora. No, de feito, creo que o lanzamento é 2031 e a chegada no 2033, creo recordar. Este principalmente ten un radar tamén, como podedes ver aquí. Ten varios radares, de feito. Ten un radar para ver a superficie, un radar para ver o subsuelo, ten varios instrumentos para ver a atmósfera, unha misión moi completa, con participación tamén española en moitas partes, non? E xa para ir acabando, unha das seguintes que aínda está en competición, esta non é segura aínda, está agora en competición, quero dicir porque a comunidade científica funciona así, que Ricardo sabe moi ben, que basicamente hai unha especie de convocatoria pública de ideas, de proxectos, e a comunidade científica, vos, agora mesmo, se queremos, podemos escribir aquí unha proposal, enviala para a próxima convocatoria, que será daqui a uns anos, e dicir, aquí a xente de Coruña do Planetario quere mandar unha misión a Encélado, por exemplo, non? Escribimos unha proposta e xente como a Ricardo ou outros compañeiros, que hai un consello científico da ESA, escollen unha misión ou outra, non? E neste caso, pois xa escolleron 3 candidatas para as próximas misións, unha delas é unha misión a Marte. Hai outras misións en competición, e esta en particular son 2 satélites para estudiar o campo magnético e toda a interacción entre o vento solar e a ionosfera de Marte, non? E o futuro aínda non sabemos. Eso, como dicía, precisamos de novos científicos, e hai rapaces por aí que quedan a estudiar ciencias, aínda chegan a tempo para as próximas misións, e propoñer outras misións novas. Unha das que eran candidatas hai uns anos, agora mesmo xa non sei se está tan en boca, unha das quizáis misións que podía ser moi interesante era dos xigantes xeados. Isto reío a presentación de Ricardo tamén, se quizáis unha dos próximos sexa estes xigantes, Neptuno ou Urano, ou quizáis
xa aínda máis complicado é pousarse nunha das lúas xeadas destes planetas, non? Que isto para crear un poquinho de tensión para a próxima charla, de que esperamos que a próxima misión chegue aí á superficie e que a próxima sonda que teñamos perdida, ou esperamos que non perdida, na superficie envíe estas fotos do sol por da superficie nas lúas de Xúpiter ou Saturno. Moitas gracias.